Comentáronos que a situación dentro destes centros é un auténtico desastre. E nolo comentan con resignación e con impotencia. Dende aquí animámolos a denunciar o que sucede cos seus familiares. Hai que desmascarar o negocio que teñen organizado a costa da saúde e a seguridade dos nosos maiores. Están a aumentar o número de suicidios en Galicia, sendo os primeiros nesta tráxica estadística, e o goberno galego non ten ningún plan para combatelo. Moitos doentes de hepatitis C seguen sen os medicamentos e as familias que piden as vacinas para os seus fillos siguen sen elas. As vacinas de reforzo para nenas e nenos de 6 anos están suspendidas hasta novo aviso. Ante todos estos feitos, hoxe estamos aquí unha vez máis para exixir unha sanidade pública gratuita no momento da prestación, universal e de calidade para todas e todos os ciudadanos. Sí. A sanidade non é un negocio. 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 A sanidade non é se vende. A sanidade se defende. A sanidade non se vende. A sanidade se defende. A sanidade non se vende. A sanidade se defende. A sanidade non se vende. A sanidade se defende. A sanidade non se vende. A sanidade se defende. As nosas vidas non se negocian. As nosas vidas non se negocian. As nosas vidas non se negocia. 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 Os nosos dereitos non se recortan. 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 A nosa dignidade non se pisotea. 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 Por riba de nós non pasarán. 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 Que a nosa saúde non se xoga. A nosa saúde non se xoga. Que a nosa saúde non se xoga. Que a nosa. Promesas, faltan solucións.